A Confraría de Porto do Son agradece a boa campaña do bocarte no 2025. O seu patrón maior apunta a aparición de gran número de exemplares a principio de ano como principal factor de éxito nas capturas. O bocarte non foi nunca unha das especies históricamente relacionadas a Porto do Son. Con todo, a principios deste 2025, os barcos sonenses rexistraron gran número de capturas deste peixe, salientando como un dos puntos fortes do ano. Se no 2024 se subastaron menos de 11.000 kilos de bocarte en Porto do Son, este 2025 rozan xa os 207.000. Están sendo bos, bueno, de principio estúvonos moi ben ao principio de ano cando que apareceu aquí, que foi unha couza rarísima, nunca apareceu a finales de enero, febrero, e dounos a vida. Agora están arriba, estaban collendo peixe moi grande, tamén estuveron aí en Coruña, e o que lle estaba valendo a ser peixe grande que tiña moi bo precio. Pois estuveron indo hasta 7, 8 euros. Claro, ahora creo que xa lle baixou porque tamén baixou o tamaño do peixe. E claro, tamén si así que as conserveras van cumplindo objetivos, pois tampouco o precio xa non é o mismo que cando teña falta del. Neste 2025, Porto do Son recibiu ademais a chegada de barcos foráneos, o que lles axudou a mellorar o número de vendas. Aquí non quedamos sin ventas, e as cofradías sostéñense das ventas. Entón que este ano déronnos un impulsiño aí bo a vender, tuvemos aquí barcos de fora e todo. E ten en conta que o ano pasado nas fechas que estuveron aquí os barcos tiñanos 60 ou 70 mil euros, e nun mes e pico fixemos 300 e pico mil euros de ventas na lonxa de aquí do Son. Porque máis ou menos cantos barcos están no Cantábrico ahora? Vamos a ver, nós aquí de cerco nós temos tres barcos. Temos dous, que un é de pasajes, pero é de aquí, é gallego. E temos tres barcos, pero temos sobre 20 ou 20 e pico barcos que venden aquí. Por agora vai só medio ano, pero no pósito sonense ven con bos ollos os 6 meses restantes. De principio penso que sí, sabes? Hai de todo, hai a quen lle vai mellor, a quen lle vai peor, eso a pesca non é pa todos igual. Pero bueno, creo que de principio, bueno, pois están defendendo un pouco máis ou menos, uns máis e outros menos, pero que están defendendo bastante ben.